No barrio Ourensán da Ponte houbo un roubo nun restaurante, o segundo que sofren tan só mes e medio. Os ladróns empregaron as dúas veces o mesmo método, romperon o cristal da porta coa tapa dun sumidoiro e marcharon coa caixa registradora na que había uns 200 euros. É o momento no que un dos ladróns accede ao restaurante. Faltaban poucos minutos para as 5 da mañá, o outro agardaba no exterior. O que fixeron foi arrancar directamente o caixón e salir correndo. Non andan con moitos reviramientos porque nun minuto non lle dá tempo a máis. Cando chegamos, pois, estaba unha alcantarilla aí no chao, que xa é co que forzarían a porta, e reventaron o cristal. Entran, a verdad que son tremendos porque ese hueco é moi difícil entrar aí. E nada, entran, collen a caixa e arrancan, na que non teña nada. Neste caso, pouco tiñan as monedas. Uns 200 euros. Para cambio, a mediados de agosto xa sufriron outro roubo semellante, aínda que daquela, ademais da registradora, marcharan tamén con mercadoría, pero foron detidos. Unha corte da carne de vaca de 10 kilos, e, bueno, ainda habían levado algunhas cousas en que recuperamos todo. Cortáronse moito e por eso os detuveron, porque iban con un rastro de sangre por aí adiante, por toda a calle. Xusto lle cuadraba unha patrulla de policía por aí e xa os pararon. Neste ano xa leva 3 roubos, aínda que as cuantías non son importantes, o problema son os danos e a sensación de inseguridade. E si, levamos 13 anos aquí, xa van moitos, pero bueno, si, tan seguidos, igual nunca pasou. Pero bueno, últimamente non levan casi nada, entón a ver si deixan de roubar. Na zona próxima á estación ligan os roubos, o consumo de drogas e a necesidade de obter diñeiro rápido. E sempre o encontres unha alcantarilla por aí, unha tapadeira ou algo, porque para reventar as lunas todas. Como lle tiran a pedriña a luna do coche, como miran o que hai dentro, non sei, pero con un descaro, o sea, sin medo ningún, e eso vino varias veces. A Policía Nacional xa investiga os feitos, mentres Pablo continuará a abrir, di, con resignación o seu negocio.